a vivir unha vida tranquila. E vin unha aldea a vivir unha vida tranquila. Non quero ser Vaille gustar moito, sobre todo así as aldeas, as zonas por aquí, como traballan nas terras, eso vaille gustar moito. Bueno, aí para traballar esa máis jodida coisa, mas bueno, algo sei que faces que comer, hai que traballar. Para subir ao campanario, bueno, se pon vai, O campanario que suba antes de beber o viño, que non suba despois de beber o viño, Pero es muy vacilón, o sea, que puede ser que sí, que le interese y toque la campana aunque sea al revés. Aberto a aprender, é aberto a saber, é aberto a falar coa xente. Entón, bueno, é cultura, é tradición e eu creo que é interesante para calquera persoa. Na primeira experiencia, Eva leva a Bertín a San Amaro, en Meaño, unha aldea que amosa en boa medida a esencia da Galicia rural. Casas de pedra, viñas, unha capela e leiras que falan de minifundio e tradición. A parroquia é a división inmediatamente inferior ao municipio e a capela é un punto de referencia para toda a parroquia. Dende hai séculos, o son das súas campás acompaña o día a día dos galegos cunha linguaxe propia, ampla e diversa ao longo do noso territorio. Eva quere amosarlle a Bertín como son as aldeas galegas e poñer en valor o seu gran patrimonio. Vexamos como lle foi a Bertín por San Amaro. Vale, Bertín, vouche enseñar o que é unha aldea aquí en Galicia. Ajá. Unha aldea, porque aquí en Galicia, aínda que hai xente que vive en ciudades ou tal, sempre temos como unha aldea a que vamos, pero anda, a que vamos... No, pero estoy escuchando atentamente, porque... Mira, unha señora. Chao, unha señora da aldea. Qué maravilla. No, pero es que me encanta. Todas estas aldeas de piedra antiguas tienen un sabor fantástico. A ver, eu vivo en Rianxo, que é un pueblo, pero sí que teño ADN aldea. Todos tenemos nuestros rincones en los que hemos sido felices, en donde en muchos casos hemos crecido. Y yo me acuerdo de Villanueva los Infantes, que está en Ciudad Real. Pues allí tenían mis padres una finca muy bonita y ahí nos hemos criado todos, ¿no? Y he vuelto 2 o 3 veces, pero vuelves allí y es como si estuvieras volviendo a tu casa, ¿no? Es una sensación de nostalgia, pero sobre todo de muchísimo cariño. Eva e Bertín van coñecer a Lola, a veciña perfecta para ensinar como era antes a vida na aldea. O sentimento que ten por Santo Amaro é tan forte que coida a capela como se fose a súa casa. Ollo, porque Lola é, ademais, moi fan de Bertín Osborne. Dos corazones y un destino, el mismo camino. Te agarro así las gafas porque siempre se caen para atrás. No, sí. Cuando me dan un beso siempre se caen para atrás. Normal, pois benvido á parroquia de Meaño, é o lugar de San Mauro. E Lola, como é vivir na aldea? Pois explícalle a Bertín. Bueno, hai xente que non lle gusta. A min, nos sempre nos gustou a aldea. A aldea estás moi ben, moi tranquilo, porque como tranquilidade é o mellor vivir en ciudad tamén, pero non cambia a aldea por a ciudad. Meaño, pois bueno, ahora Meaño cambiou moito. Cando eu era nena pequena, pois vivíamos da agricultura. Non había outra cousa. E que tipo de agricultura? Agricultura, maíz, patatas, bueno, de todo que había na agricultura, de fabas, de todo canto había. E despois, cando, bueno, eu xa chegando aos 20 anos e marchín, pois despois de aí xa empezaron a dedicarse máis, deixarse as terras e dedicarse ao viñedo. E aquí, pois, ahora somos o rei do Albariño. Se pasas un vistazo desde a quinta, se te pos na quinta e miras, pois todo é viñedo. Ahora, pero xente aquí vive do Albariño. El paisaje lleno de viñas y esas casas de piedra preciosas que tenéis es precioso. O paisaje é precioso. E Meaño ahora vive do viño. Tanto sea a parroquia de Meaño como as 7 parroquias que ten Meaño Concello. Porque Meaño Concello ten 7 parroquias. Pase, señora, pase. Chao, jefa. E despois a esta capilliña que é tan chula, que a capilla de San Amaro, San Amaro, que era San Amaro? San Amaro é discípulo de San Benito. Non estamos conformes porque este é o pobre, San Benito é o rico. entonces pois, hecho un santo que dicen que é da reuma, bojoso da reuma. Da reuma? Sí, Tes que ir aí, Sí. Que agora vai atacar a reuma. Sí. Bertín, mira que deito está, non ten reuma. Bertín ten a súa edad, non é un chavalín. Entonces dixeronme, San Amaro é o santo da reuma. E dixen, pois vámoslo levar ali, que boa falta ya de facer. E solamente se usa o 15 de San Amaro, que é o día da festa, 8 días antes que lle fan a novena,
É prácticamente O 15 de nada. que? De agosto? No, de xaneiro. Ah, en enero? Sí, o 15 de xaneiro é día de San Mauro. É a mellor festa que temos no pueblo. Non, xa, temos dúas festas moi boas, moi importantes. Pero esta é a festa que lle gusta a xente, porque esta é unha festa familiar. Aquí á noite tes callos, tes rosca, chocolate, Como vai haber callos de noite? tes queimada. Sí, de noite, tes todo. Pero gratuito. reventades todos. Bueno, unha tapita de callos, non é tapar. E despois festa hasta a 1 da mañán. Yo he cantado en muchas aldeas que tienen 500 personas y tenían un sitio para conciertos donde cabían 6.000. Y llegaban los 6.000. Y digo, ¿pero dónde han salido? Lola, ti non botas de menos esa unión que había antes de veciños, que ahora se foi perdendo porque cada un anda a súa vida. Ahora vívese moi estresado. Vívese moi estresado, como sí. moito dis, hola, que tal, e nada, pero antes había máis... Máis unión. Eu sí que boto moito de menos esa unión que había antes entre veciños. Que agora a xuventud non ten a unión que nos tiñamos antes. No. Antes eras chaval, xogábamos, reunimos, íbamos a misa. Ahora cada uno anda a súa vida e incluso casi non se conocen nin os Es que vecinos. eso pasa lamentablemente en casi todos En sitios. todos os lados. Ha cambiado la vida muchísimo. Muchísimo. Esa unión de antes, de que antes ibas facía antiguamente, eu acórdome de pequena, e facíanse carretadas de toxo, de eso que... Collíanse as patacas e iban todos os veciños a Collíanse as axudar. patatas e iban todos... Había unha matanza do porco, iba todos Se os comía medio veciños. porco. Eso xa era unha Se comía festa, a medio matanza do porco. Eu, por exemplo, recordo de pequeniña andar sola pola aldea, solta, toda a tarde xogando. Eso a día de hoxe, pois, a miña filla non lle deixaría andar sola. Pois, bueno, pois, polos tempos nos que estamos, ou non sei, pero sí que boto de menos a vida da aldea de antes. A min gustábame moito. Bueno, pois ten unhas vistazas, porque aquí ves a lanzada, Como a lanzada? Sí, aquí ves a lanzada. Vela ti, Lola, eu non a vexo. No, mira, se te pos aquí na porta, ali a tes, mira. Tú ves aquel badén que fai así, que fai como un... Sí. Ese é a lanzada, non se ve agora, porque agora debe de haber niebla. Pero ten moi boas vistas, sí. Tens que botar moita imaginación, Lola, para ver ali a lanzada. Non conoces, non conocer, Yo lo veo, ¿eh? ¿No lo ves? Sí, el veo o mar. Playa da Lanzada é unha playa preciosa que lle recomendo a todo o mundo ir. E Bertín, si quere, pois que vai el soliño, que eu tampouco vou durar toda a vida. Non conoce a Playa da Lanzada? Bueno, é que Bertín é de Málaga, é Marbella, por aí, non conoce. No, yo que va, yo soy anti-Marbella. Tú eres anti-Marbella? Sí, soy anti-Marbella. É andaluz, é un señor andaluz. Más de Cádiz, Huelva, que de... Sí, de verdad. Sí, a Lanzada son 4 kilómetros de playa seguidos, Sí, pero conta yo da Virgen. O da Virgen, voucho contar porque contan, que non vivo no haya. A Virgen da Lanzada. A Virgen da Lanzada, Las pois... pocas vírgenes que quedan ya. No, virgens hai moitas. As virgens hai moitas, hai que dar con elas. Pois ten un rito de que dice que... Para quedar embarazada. Da bruxería, ten unha da bruxería. Ai, ten varios, logo. Vale, ten varios. E ten o de quedarse embarazada. As mulleres viñan de noite, antes de que se liera o sol, pasaban as 9 horas, e dice que se pasaban 9 horas quedaban embarazadas. Así solo, cas 9 horas. A mí non me ha hecho falta Sin eso. home. Así, sin home, ti vas ali, colles as 9 horas, pum, preñada. Que che parece? Sí, bueno, mira, vouche dicir que ainda non hai moito que viu a xente. Las mandas a mi casa y no hay problema. É un semental. Non lle fan faltar 9 horas. Contigo non lle fan faltar 9 horas. No te faltan Eu horas, tamén xo Paleón. algo de razón. Que procreador, Bertín Osborne, Dios mío, que de verdad estamos perdendo un semental español macho ibérico. O seguinte veciño do Salnés que o recibe é Rogelio. Campaneiro dunha parroquia da veciña Vilanova, comezou a desempeñar este labor dende moi pequeno, cando era acólito na súa aldea natal. É membro da Asociación Campaneiros de Galicia. Así que, quen mellor para aprender de campás que un campaneiro? O sea, que eres campaneiro. Sí, campaneiro. Oh, meu abuelo era campanero. Bueno, pues... Sí, pero tú sabes el lenguaje de las... Claro. Sí, hasta donde yo sé, porque es una cosa que nunca terminas de aprender. Siempre aprendes de todos tus compañeros, siempre Pero eso aprendes es una cosas. maravilla, que tengamos a alguien que nos explique el sonido de las campanas que escuchamos todos y nos encanta, porque los que hemos vivido en pueblos, esa mañana que empiezan a sonar las campanas de la iglesia y te parece maravilloso, Bueno, depende. tienen un lenguaje... Depende. Claro, Si sonan a difunto, bonito non é. Pero si vives si te pegada acuestas a a las 7 de la mañana, pues quieres matar al campaneiro, coño. Lo importante es que no se pierda la historia.